Vila García vístese de negro para loitar contra a violencia machista. A Concellería de Igualdade e o CIN da Vila presentaron as iniciativas que van levar a cabo por mor da campaña do 25N, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Unhas actividades nas que colaborarán a veciñanza, os centros educativos e os establecementos da vila. Bueno, hoxe vimos de presentar a campaña do 25N, do Día contra a Violencia contra a Muller, unha serie de actividades que esperamos contar coa colaboración de toda a veciñanza, dos sectores do comercio e da hostelería. A campaña dá comezo o día 12 ata o 25 de novembro. Bueno, como todos os anos, pois farase difusión do material que se preparou este ano dende o Departamento de Igualdade. Tanto os autobuses da vila como os bares e comercios pegarán cartéis en contra da violencia machista. O obxectivo é visibilizar a loita contra esta lacra. Os comercios e as entidades estarán cubertas en negro como color simbólico para visibilizar a súa protesta. Teremos o autobús en circulación. Este ano repartiremos pegatinas para que se coloquen nas mamparas dos comercios, nas lunas traseiras dos coches. O que pretendemos é tamén encher as redes sociais. O lema deste ano é "Na violencia machista hai agresións que non se ven", para amosar todas as situacións de agresións machistas que non son só físicas. A violencia que sofren as adolescentes a través das redes sociais, a violencia institucional, que moitas veces non se percibe, a violencia que poden sufrir as mulleres que teñen algún tipo de discapacidade, mulleres maiores que sufren violencias específicas e que forman parte da situación habitual da vida cotiá das mulleres e non se perciben como violencia. Todo eso queremos visibilizalo, sacalo á luz. Como novidade este ano, o Concello encintará algúns dos edificios principais da vila. E queremos este ano encintar todos ou algúns edificios municipais en sinal de protesta e reforzando a idea de que son espazos libres de violencia machista. A campaña tamén se estenderá con charlas e actividades nos centros escolares, ademais de promocións en redes sociais con vídeos e imaxes. O día 25 finalizarase coa lectura do manifesto na propia praza do Concello.